Nós o que imos facer é seguir apoiando todo iso, e aquí permítame que lea algunhas cifras. Pois os 2,4 millóns de euros que convocamos este ano dende a Xunta de Galicia para axudar as empresas mineiras galegas a que sexan aínda máis sostibles, a senda de impulso á minería sostible en Galicia 2030 que temos que desenvolver co sector, e esta feira creo que é un magnífico escenario para empezar a falar diso, seguir falando diso. Recuperamos o Consello de Minería de Galicia sen complexos, creemos na minería sen demagoxias, exiximos respeto ambiental, pero apoiamos a todos aqueles que queran explotar unha minería sostible, porque isto é unha riqueza que temos a sorte de ter en Galicia e, polo tanto, hai que saber extraela, hai que saber transformala, se pode ser aquí, e hai que saber sacarlle moito valor engadido que o ten.